Este tema está feito único e exclusivamente, perdón, este tema está feito única e exclusivamente, exclusivamente, para que Sabela Dacal toque unha cousa chulísima aquí co acordeón. O acordeón é este instrumento que ten aquí colgado. Xa o sabedes e tal. Este tema non está o disco, non vos digo que o compredes, porque xa o tedes todos, va a ser un pouco unha estupidez, vale? Pero bueno, vamos a dar desexos. Podes dar luz xa se queres, porque senón non veo a letra, vale? Vamos a, gracias. Ah, aproveitando este silencio e esta cousa así, non así como de entre nós, un fortísimo aplauso, que despois é que me esquezo. Para Sergio Lameiras, que está ali, no sonido, e para Eduardo, que está coas bombillas. Xa está, que despois van para arriba, veña. Desexos. Non quero verte chorar, non quero verte sorrir, non quero sentirte máis, porque xa non estás aquí. Unha lección complicada, unha maneira de fuxir. Ai, que imposible a vida cando xa non durmes aquí. Un anaquiño de amor desvarando polos pulsos. Non me digas adeus, se queres dime adiós. Choran e choran meus pés, non paran de sufrir. Saben que non van bailar, hai moitas agullas por aquí. Suando sangue unha cunca, fíxome recordar que a historia se repite. Teño que mirar atrás. Tómame que nos cristais, como babas de colores, as flores do meu xardín non paran de cantar. Non quero verte chorar, non quero verte sorrir, non quero sentirte máis, porque xa non estás aquí. Unha lección complicada, unha maneira de fuxir. Ai, que imposible é a vida cando xa non durmes aquí. Sabela Dacal! Unha maneira de fuxir, ai, que imposible a vida.